O secretario xeral do PSDG-PSOE da provincia de Pontevedra, David Regadés, subliñou hoxe que a inversión do Estado por habitante é a máis baixa de Galicia, ao ser só de 169 euros, fronte á media da comunidade autónoma de 345 euros, e a nacional, que ascende a 217 euros. La provincia de Pontevedra es la gran castigada en estos últimos años. Vimos como en el año 2011, que fue el último año donde el gobierno socialista estaba en Madrid, teníamos 525 millones frente a los 160 que tenemos en la actualidad. Pero no solo eso, de aquellos 525, en el 2012 439, en el 2013 357, en el 2014 402, en el 2015 348, en el 2016 250, en el 2017 150. Vemos como tenemos un deterioro constante en las inversiones por parte del Partido Popular. Pola súa banda, o deputado Guillermo Meijón subliñou que as emendas para a provincia están comprendidas en varios grupos, no que destaca as infraestructuras ferroviarias con 17 millóns de euros, as infraestructuras viarias con 41 millóns, a seguridade vial con máis de 12 millóns, as actuacións en medio ambiente con máis de 7 millóns, a cultura e o patrimonio con 9,7 millóns e un grupo final de varias enmendas por valor de 7,3 millóns de euros. O cual fai casi 100 millóns de euros en enmendas directamente para a provincia de Pontevedra. O afán, o decía moi ben David antes, de conseguir recuperar alo menos as inversións que se facían en Galicia antes da crisis. No ano 2011, o ano peor da crisis, tuvemos moita máis inversión en Pontevedra. Que estamos dicindo? Que entre estas que son específicas de Pontevedra e as partidas que se corresponden para Galicia e o Estado que teñen repercusión aquí, que alo menos podamos ter un orzamento semellante ao que tuvemos no ano 2011, ano peor da crise, non? Por último, o secretario xeral recordou que o Partido Socialista non vai apoiar estes orzamentos do Partido Popular a nivel estatal por ser antisociais e por non dar resposta ás necesidades da provincia.